O euro digital continúa avanzando no seu desenvolvemento e podería converterse nunha realidade nos próximos anos. Pero, mentres Europa traballa no proxecto, na rúa a proposta segue xerando opinións divididas. A forma de pagar está a cambiar. Cada vez son máis as persoas que optan pola tarxeta ou o móvil pola comodidade e rapidez, aínda que o efectivo segue tendo un oco entre quen prefire o método tradicional. Yo en efectivo, hija, ¿no ves por la edad? Suelo pagar con tarxeta. ¿Y por qué? ¿La razón? Porque me resulta comodísimo. A tarxeta. ¿Por qué? É moito máis cómodo, fácil, aunque haberá que cambiar de hábitos de consumo, pero pago con tarxeta. Sobre o euro digital, moitos cidadáns aseguran que xa o coñecen, pero a idea non lles convence. A principal preocupación é que poida supoñer un maior control sobre os pagos, polo que consideran que non é un cambio necesario. No, control absoluto, hija. Control absoluto. Non me gusta. ¿Por qué? Porque vai haber moito control sobre os cartos. Aseguran que, a non ser que sexa obrigatorio, seguirán usando os métodos actuais e sen querer utilizar este novo sistema. Mientras nos dejen, sí. Seguramente me obliguen a usala, pero non porque queira usala, porque eu queira. Parece totalmente innecesario. É innecesario. Entre quen aínda non escoitara falar desta nova forma de pagamento, a reacción tamén é de cautela. A maioría considera que os métodos actuais xa funcionan e non ven motivos para cambiar, algo que empuxa a non utilización deste novo método. Pues no sé, yo el móvil no suelo utilizarlo para efectuar pagos, o sea que nada, en principio no, pero bueno. A chegada do euro digital aínda levará tempo, pero, polo menos de momento, a aceptación social parece ser un dos principais desafíos para un proxecto que busca abrir unha nova etapa nos sistemas de pagamento.